O Sol Lucía e máis de 200 persoas acompañaron a María Varela e o inicio das festas dende a Praza da Pedreira. María Varela, redactora xefa do Diario de Pontevedra, foi elixida neste 2018 para dar o pistoletazo de saída a esta celebración, as festas grandes da cidade, as festas da Peregrina. Un balcón, o do Pazo de Mugartegui, no que estivo acompañada polo alcalde da cidade, a presidenta da Deputación, a subdelegada do Goberno e a concelleira de Festas. Durante o seu discurso, María Varela fixo referencia ao xornalismo e tamén aos seus compañeiros, os xornalistas. O que a cidade luce tan bonita e tan festiva, cos meus colegas xornalistas, os que traballan man con man coa cidade, nunha profesión tan cuestionada como necesaria hoxe en día. A nosa materia prima son as vosas historias, as historias que nacen aquí, na rúa, e das que vos sodes os protagonistas. E como non, nas súas verbas non faltaron a súa relación e historia coa Boa Vila e o importante papel que xoga a muller na actualidade. Porque este ano é un pouquiño máis noso. Temos un foco que nos aluma, mulleres novas e maiores, mulleres que traballan e as que tamén o fan fora da casa, máis das veces nun segundo plano, deixando nun segundo plano tamén o seu sono, porque de toda a vida aprenderon a cuidar dos demais. Mulleres que son piares de moitos fogares que hoxe preparan con agarimo o reencontro, envolvendo con deliciosos aromas a casa, as festas e a memoria. Por último, María Varela dedicou un brinde polas que están e polas que non están. A continuación, o alcalde acendeu un foguete que simbólicamente dá paso ao inicio das festas da Peregrina, onde miles de papéis de cores saltaron polo aire. Despois, o ambiente festivo chegou a todas as rúas da cidade a cargo das charangas e agrupacións folclóricas que tamén acompañadas foron polos xigantes e cabezudos da Boa Vila.